A volta á normalidade en Galicia deixa o primeiro rebrote por COVID-19 en Barbanza. Segundo informou o Servizo Galego de Saúde, foron un total de 9 positivos, 8 en Ribeira e un na Pobra do Caramiñal. Todos os infectados que non precisaron atención hospitalaria están illados e controlados nos seus domicilios. Todos os pacientes, os 9 pacientes con probas positivas, a súa sintomatoloxía é leve, se todos atopan en domicilios, lóxicamente en illamento domiciliario, pero ninguén deles precisou atención nos hospitais. E os concellos nos que residen estes casos son o Concello de Ribeira, 8 dos 9 casos, e a Pobra do Caramiñal, un dos 9 casos que están agrupados neste clúster. Todos os pacientes que deron positivo despois das probas realizadas estiveron en contacto co primeiro dos infectados, ao parecer un veciño da comarca que regresara do Brasil a través de Lisboa. O pasado venres fíxose unha proba PCR que deu resultado positivo como consecuencia deso, despois do traballo de enquisa, do análisis dos contactos que se leva a cabo, pois onte dous deses contactos tamén tiveron resultado positivo, por tanto tivo que seguir traballándose pois co rastreo, coa búsqueda destos contactos. Durante estes días realizáronse tamén probas PCR a outras 74 persoas máis. Todos deron negativo, aínda que 8 están pendentes dos resultados definitivos. Segundo informaron fontes de sanidade, todas elas seguen baixo vixilancia. Ao parecer, todos pertencen ao círculo familiar e de amizade da familia en que se rexistrou o primeiro dos casos. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, referiuse tamén esta mañá en Portodosón a este rebrote de COVID-19 en Barbanza. Segundo el, este foco ven a mostrar que non se debe baixar a garda, facendo unha chamada de atención á poboación a extremar as precaucións e cumprir coas normas hixiénico-sanitarias impostas para tratar así de minorizar estes riscos. E isto que nos demostra que non se pode baixar a guardia, e sempre avisamos que era posible que isto pasase, e o que temos que facer é primeiro extremar as precaucións, seguir cumprindo todas as normas hixiénico-sanitarias para minimizar estes riscos, e segundo, se produciran, bueno, pois aí están os servicios públicos de saúde da Xunta de Galicia para detectalos e intentar telos controlados e atallalos, pero non estamos libres desto e, por lo tanto, unha chamada de atención unha máis a que non esquezamos nunca que o virus sigue aí. É certo que os datos melloraron moitísimo, pero teñen que seguir mellorando moitísimo máis.